cachiño do libro A nena de ouro de Úrsula Haines, que é unha escritora alemana que vive en Galicia. Que ben o pasei hai 2 meses, cando enfermei do xarpón e mamá quedou todo o día na casa. Entón, parecíame que me quería tanto como eu a ela. 3 días enteiros quedou conmigo, desde a mañá deica a noite. E sempre que yo pido, líame contos sentado enriba da cama.